Cidadáns galegas e galegos, señor Núñez, a xente de Galicia non se merece un presidente como a vostede. Cando un galego entra en urxencias, merécese persoal sanitario que o atenda e non morra logo dunha hora sin atención médica. Ninguén se merece esta morte, nin en Galicia, nin en ningún lugar do mundo, señor presidente. O 4 de agosto de 2018, o Servicio de Urxencias do PAC da Estrada, con incumplimento explícito de polo menos dúas normas da propia Consellería de Sanidade, non dispuña dun segundo equipo sanitario. Esta situación foi propiciada pola propia Consellería, que nun aparente caos organizativo non foi quen de prover os mínimos sanitarios marcados pola propia lei. Pero non foi o caos. É unha política planificada que precariza as condicións laborais para aforrar custos, como se a sanidade fose unha empresa e como se os cidadáns fósemos mercadoría. Señor presidente, aforrou vostede esa tarde 300 euros para a súa empresa, pero a causa dese aforro estragóuselle a mercancía. Galicia non é unha empresa e os galegos e galegas non somos mercadorías, somos seres humanos. O seu aforro desa tarde deulle 300 euros e custou unha vida humana. Para vostede a política son números, pois aí ten os números, 300 euros, unha vida humana. Parécelle xusto o precio que paga Galicia polos seus recortes? O finado José Manuel Reibrea non é un número, é unha persoa, como calquera de nós, que morreu a consecuencia dunha política cruel e despiadada, dun político que pensa nos números e non na xente. Díganos, señor presidente, valeu a pena? Valeu a pena estar 2 anos ausente da política en Galicia? A súa obsesión enfermiza por posicionarse na carreira sucesoria de Rajoy levouno a dúas teimas. Dunha banda, a apretarnos, non o cinto, sino a soga no pescozo ata afogarnos, figurando como campeón do neoliberalismo máis contumaz e indolente cos que sofren, aderezado co autoritarismo de quen prefire amordazar a prensa que escoitar aquelo que non lle gusta. E doutra banda, deixarnos a nosa sorte, sin proxecto de país, renunciando, mediante unha sonadafonía, a reclamar o que nos corresponde á cidadanía galega como dereito en termos democráticos, sociais e nacionais. Foron atronadores, lembrámolo ben, os seus silencios en materia de financiamento autonómico, de ferrocarril, de conexións portuarias e da AP9. Pois ben, nin a súa sumisión a Madrid, nin o seu neoliberalismo autoritario lle valeron o favor da corte. Quería vostede facer de Galicia o seu trampolín, pero na piscina non había auga. Toda a auga estaba nas fotos que o relacionaban co narcotraficante Marcial Dorado. Non, na corte non o querían porque ese pasado era bochornoso incluso para o Partido Popular e porque na súa vida política ten aínda 8 falecidos de hepatite C sin enterrar. Xente enferma que morreu nas súas casas mentres na farmacia había os medicamentos que os podían salvar e vostede decidiu deixalos morrer retrasando o tempo de tratamento para que non computase o déficit dese ano. Non, na corte non o querían porque o Partido Popular quería fuxir do seu pasado corrupto e vostede reivindicou nesta mesma Cámara ese pasado cando dixo que o seu partido se aproveitaba das zonas grises da lei para financiarse. Non, non eran zonas grises, do que vostede falaba eran augas grises, as augas grises do seu partido, unhas cloacas que o levaron este ano á condena no caso Campeón, a xente do seu partido, a xente do seu propio goberno. Non, vostede pensaba ser un merlo branco da política española e os demais viron o corvo negro que había nas súas políticas. E desde logo, se o PP non se merece un presidente así, Galicia tampouco. Agora voulle contar o que sucedeu na Galicia real durante a súa ausencia. Mentres vostede andaba noutras cousas, Galicia viviu a intemperie. Os problemas reais da xente real son arestora sobre todo 3: os recortes públicos ocasionados polo seu goberno, a precariedade laboral e as estafas dos recibos de moita xente que sofre a final de mes.
Empecemos polos recortes públicos. Cando comezou a recesión, vostedes dixeron que era necesario reducir os gastos. Chegou Feijóo a Galicia e aplicou a máis dura receta neoliberal de austeridade. Polo camiño, deixáronse dependentes sin atender, enfermos sen medicinas, sen médicos e ata sen centros de saúde, estudantes sen bolsas, sen comedores e ata sen escolas, parados sen formación e universidades sen investigadoras. Agora, en 2018, a riqueza nacional xa é igual que antes da recesión, pero os recortes continúan. Isto evidencia que eses recortes de vida e de dereitos non son unha necesidade, son pura ideoloxía, o que os fai especialmente repudiables e os seus autores especialmente responsables, é dicir, culpables. Digámolo claro, fano porque queren, non porque teñan que facelo. Poderíase actuar de outra maneira, acabando coa austeridade, como está facendo Portugal. Hai 3 áreas hoxe en que a cidadanía sente o zarpazo dos seus recortes: a sanidade, o benestar e a educación. Comecemos pola sanidade e o benestar. O primeiro deber dun goberno é asegurar a vida e a saúde das persoas mediante un sistema sanitario de acceso universal e equitativo en todo o territorio, ben dotado e con persoal sanitario. Pois ben, hoxe en día, lonxe disto, vivimos un proceso de mercantilización da saúde. As empresas privadas ven nas nosas vidas o seu negocio e non dubidan en marchar e, aparte, en mandar os seus máis selectos saudetraficantes a ocupar postos de conselleiros e conselleiras que dende o público abren a porta á rapiña de multinacionais que se lucran a costa dos nosos recursos. Non son conselleiros os que ás veces están aquí sentados, son verdadeiros comisionistas. Cada euro de beneficio... Silencio. Cada euro de beneficio... No, perdón, señor Villares. Señor Villares, esa expresión é inapropiada. Aquí na sala non hai comisionistas. Moi ben. Polo tanto, queda retirada esa expresión. Cada euro de beneficio da sanidade privada é un euro roubado á saúde da xente. Por que existe Povisa, Galaria ou Metec? Porque son empresas que se levan en ganancias o que había para pagar medicinas e profesionais sanitarios. Non lle chamen comisionistas se non queren. Por que temos que compartir, preguntámonos nós, os nosos recursos coas empresas privadas? As concertacións e as externalizacións de probas diagnósticas e procedementos cirúrxicos son práctica cotiá no momento actual. Mentres a nosa atención primaria, auténtico fundamento do sistema sanitario, se descapitaliza día a día con consultas saturadas, con profesionais insuficientes e sobrecargadas, con ratios lonxe das recomendacións internacionais, con mingua orzamentaria, o investimento se redirixe a un interesado gasto farmacéutico crecente. As listas da agarda, por outra banda, son concebidas como negocio para a privada mediante a Lei de Garantías de Prestación Sanitaria. Primeiro, afogan na pública para logo derivar, e que non quere ir á privada é penalizado con máis tempo de espera. No entanto, os recortes son suplidos pola vontade duns profesionais en pé de guerra que son utilizados espuriamente por un presidente Feijóo que os obriga a traballar cunha presión sobrehumana e as que desde En Marea e toda a sociedade recoñece a súa labor. E mentres todo isto ocorre, aumentan as desigualdades sociais, as territoriais e as de xénero na saúde. As mulleres asumen os custes en saúde da distribución desigual da carga dos coidados ou sofren a incomprensión e a desatención en determinadas doenzas como a endometriose. Tamén son pasto da privatización as centrais de chamadas, as limpezas dos hospitais, os sistemas informáticos, a xestión de historias clínicas, o soporte técnico, o sistema de asesoramento no control de compras ou equipos tecnolóxicos e un longo etcétera. E mentres, respiro, non se preocupe para dicir o que teño que dicirlle a vostede e a todo o grupo. Mentres, seguimos padecendo, ríase que o conto é serio, as miserias de 100.000 galegos e galegas que non poden pagar as súas medicinas ou adiantar gastos para as próteses. Isto por non falar da desigualdade territorial na atención, pois, sen un servicio de hemodinámica 24 horas nas provincias de Lugo e Ourense, é máis difícil sobrevivir a un infarto nestas provincias que no Arco Atlántico. Doutra banda, as residencias de maiores están sendo empregadas arestora como hospitais de crónicos que as empresas privadas converten nun lucrativo negocio, tamén co amparo da Xunta. Despreocupación social, unha vez máis, da Xunta de Galicia, que se estende
defende a inexistencia dunha verdadeira renta cidadá de inclusión social ou a súa incapacidade, ou tal vez o desleixo, de acatar dunha vez por todas a sentencia sobre a Risga. Veu esta mañá o señor presidente a decirnos que van sacar un decreto para que varias persoas con Risga podan convivir no mesmo fogar. Felicidades, benvido a legalidade. 10 meses tarde despois das sentencias que condenaron a Xunta. Non está mal. Todo seguramente para forrar uns poucos euros a costa dos que máis o necesitan. A mesma miseria que supón entorpecer a valoración para evitar atender as persoas dependentes. O suspenso en educación tamén ten un nome propio, recortes. 600 millóns de euros menos que en 2009. Así cabe entender que teñamos 1.200 docentes menos o tempo que aumenta o diñeiro para a concertada. Este debate prodúcese, ademais, coa recente destitución de Román Rodríguez como conselleiro de Educación nun recoñecemento do seu fracaso en todos os niveis, precedido, eso sí, dun alto nivel de conflictividade, pechando centros de ensino, elevando ratios de estudantado por aula, con problemas extendidos nos servicios de comedor e mesmo con liñas de transporte escolar suprimidas. No eido universitario suprimos unha doble precarización, a do mercado laboral para recén titulados e a do profesorado universitario cunha miserable taxa de reposición do 10%. Faltan bolsas para manter as fillas e fillos vivindo fora da casa todo o ano. O único problema, nin o principal, son as matrículas. E o Plan Bolonia condenou os universitarios e universitarias a pagarse caros másteres para completar a formación, incrementando a desigualdade. Másteres que só ilustres dirixentes do Partido Popular poden pagar sen ni siquiera ir a clase. Finalmente, os recortes foron tamén sistemáticos nos investimentos públicos en I+D universitario. Entre 2009 e 2017 deixaron de gastar 217 millóns de euros que agora Feijóo enterra en cemento no Gallás. O peor de todo, señorías, é que os zarpazos dos recortes veñen acompañados dunha doble precariedade, a laboral e a social. Unha das maiores desgrazas na vida é traballar e non salir de pobre. A outra é non ter traballo e ter que emigrar para gañar o pan. E hoxe moitas familias galegas viven estas dúas situacións. Esta mañá o señor Feijóo se esqueceron varios datos. Do propio mes de setembro esqueceu dicir que o paro en Galicia subeu o dobre que na media do Estado e que 9 de cada 10 contratos foron temporais. Entre a mocidade, o 53% do total dos contratos son temporais, o 28% parciais e o desemprego supera o 30%. En consecuencia, viven na precariedade 8 de cada 10 mozas e mozas. Tamén se lle esqueceu dicir que hai 175.000 fogares con algún membro no paro en Galicia e que 70.000 deses fogares ten a todos os seus membros no paro. Tamén se lle esqueceu dicir que 35.000 fogares non teñen ningún tipo de ingreso, nin salarial, nin prestación por desemprego, nin pensión. Xente que para vostede esta mañá non mereceu unha sola palabra. A precariedade laboral trae, ademais, precariedade social. Durante a recesión, os que quedaron no paro e agora atoparon traballo cobran a frioleira dun 30% menos. Ser autónomos significa ser precarios. Esta mañá Feijóo animaba a xente nova a emprender traballo non asalariado, sino autónomo, cando a día de hoxe globalmente ingresan os autónomos do noso país a mitade que as clases asalariadas. Con esta situación nas familias galegas non é de extrañar a conclusión deitada polos datos do IGE, que o 40% dos fogares en Galicia chega a fin de mes con dificultade ou con moita dificultade e que 2 de cada 10 galegos está en risco de pobreza. E mentres a xente loita por chegar a fin de mes, por non deixar a ninguén da casa, fora da mesa nin fora da casa, cal foron as estrategias do señor Núñez durante este ano? Explicounos esta mañán. O turismo de bocadillo e enganar a traballadores separadas. A estrategia económica da Xunta de Galicia para a creación de emprego baséase actualmente no turismo de bocadillo. Crean a Consellería de Turismo para dar rango de autopista ao Camiño de Santiago cun modelo económico baseado na precariedade, na estacionalidade e no baixo valor engadido. Punto. Hasta aquí a política industrial e económica do Goberno. Isto foi o que escoitamos esta mañán. A Xunta gasta máis recursos en anunciar políticas de emprego que en executalas. Núñez engaña a xente facendo creer que hai políticas de promoción de emprego e institucións do mercado de traballo.
En total destinou a esta partida 305 millóns o ano pasado, dos que só se executaron o 57%. É dicir, quedaron 132 millóns sen gastar. Suba agora na réplica e explíquese. Explíquese, señor Núñez, porque lles debe moitas explicacións ás paradas, aos autónomos e a mocidade que tivo que emigrar mentres vostede se quedaba cos seus cartos. E finalmente, non quero esquecelo, a falta de diálogo social propicia a precariedade laboral. Cando pensa reunirse con sindicatos e patronal para falar de emprego? Recortes, precariedade, pero ademais, no día a día dos fogares galegos, estafas masivas. Señor Núñez, seguramente, como vostede vive fora da realidade galega, cando chega a fin de mes tampouco sabe cantas cartas chegan aos buzóns da xente normal. Sí, agora toca falar de sobres, pero non se poña nervioso que non son deses que chegan os dirixentes do seu partido. Imos de falar de outro tipo de corrupción. A corrupción institucional, da que vostedes forman parte, que legalizan que mes a mes as grandes multinacionais nos podan timar, tangar, estafar, sisar, roubar con total descaro, mentres vostedes miran para outro lado. Estou falando das facturas abusivas, dos recibos que habitualmente domiciliados nos abrean a final de mes, e que son recibos por servicios básicos, porque hoxe non é un luxo ter luz eléctrica na casa, nin gasóleo, nin gas natural, nin gas butano. E si, non temos liberdade para contratalos, porque hoxe ninguén quere exercer a liberdade de pasar frío ou de estar incomunicados. Estamos obrigados a buscalos nun mercado que está dominado por un monopolio, un oligopolio de empresas privadas. Como estas empresas non compiten entre elas, sino que pactan os precios á alza, temos que pagar uns recibos abusivos por servicios que hoxe non son ningún luxo. Aínda que toda a xente que nos está escoitando sabe perfectamente de que lle estou falando, permítame ilustralo con 3 exemplos. A electricidade subiu un 35% no último ano, o butano o 30% nos 2 últimos anos e o gasóleo un 35% nos últimos 3, sin que o Instituto Galego de Consumo e Competencia fixese nada por investigar os precios que falsean a competencia nos servicios esenciais que nos chegan cada fin de mes. Unha estafa, por certo, permitida por uns gobernos que debe de complementarse con 2 elementos clave: a vivenda e o que pagamos de catastrazo por ser titulares de inmobles. O encarecemento da vivenda, tanto en propiedade como en aluguer, impide á mocidade emanciparse. Os datos son elocuentes tamén sobre a escalada de prezos en aluguer. Entre xuño de 2017 e xuño de 2018 produciuse un incremento do 13% na cidade da Coruña, do 12% en Santiago, de case un 14% en Lugo e de case un 10% en Vigo e en Ourense. Por certo, falaba vostede esta mañá de desafiuzamentos, pois saiba que, según datos oficiais do Consello Xeral do Poder Xudicial, subiron o ano pasado en Galicia un 4,2%, mentres baixaron no conxunto do Estado. Vivenda e vivenda acompañada de catastrazo. Estáse producindo unha verdadeira desfeita económica en familias que viven en espacios rurais e rururbanos. Fannos pagar como se fosemos grandes empresarios só por ter un galpón onde guardar a leña. Señor presidente, a modo de conclusión, os recortes, a precariedade e a complicidade coas estafas masivas causan desigualdade social, desequilibrio territorial, perda de oportunidades e, sobre todo, a ausencia de expectativas de futuro para a xente máis nova. En definitiva, desesperanza. Temos un pobo esforzado, orfo de goberno que lle bote unha man. Por iso pensamos que non, que Galicia non se merece un presidente como a vostede. Señor Núñez, estes 2 anos de intemperie deixaron ao descuberto non só a súa insensibilidade social, senón tamén a súa falta de proxecto de país e a súa tacañería en valores democráticos. Galicia carece hoxe dun horizonte estratéxico porque ten á fronte un presidente que leva 2 anos de paseo polo barrio de Salamanca, pendente de si mesmo, cos pés, corazón e coa cabeza moi lonxe desta terra. Unha terra que non pisa, pero que deixa que outros pisoteen. Por iso hai un ano aprobou a Lei de Depredación Ambiental para que veñan os de fora a esquilmar os nosos recursos naturais, porque a norma non valeu nin para crear emprego, nin implantar industria, nin en mellorar a I+D, só valeu para suprimir controis ambientais e garantías públicas. A desertificación que provocan os monocultivos de eucaliptos nótase na cabeceira dos ríos, que reteñen menos auga e provocan períodos de seca, que logo se traducen en desabastecemento de auga en cidades como Vigo. En xeral, para vostedes, a auga importa pouco, por iso a calidade da súa depuración é tan baixa en Galicia e o saneamento integral das rías nunca chega. O medio ambiente, se vostedes quixeran, sería rendible e as rías do Burgo e de Ferrol poderían ser hoxe fonte de emprego e non sumidoiros da súa incompetencia. O clima
cambiou. O clima cambiou xa e somos os primeiros emisores de CO2 sen que o seu goberno estea preocupándose nin o máis mínimo nin da transición enerxética nin da descarbonización da economía. Un modelo que segue empeñado en queimar. Por iso, vostedes priman o transporte en estrada sobre o ferrocarril. Non nos falou esta mañán do tren que podería levarnos a traballar cada día nas áreas metropolitanas, a unir toda a costa atlántica e cantábrica, que podería comunicar a Coruña con Lugo e Lugo con Ourense, ou que nos puidese poñer en media hora Vigo de Porto. A mobilidade sostible foi a principal prexudicada, precisamente do bloqueo polo Partido Popular das áreas metropolitanas de Vigo e da Coruña, pero tamén outros servicios como a recollida de lixo, as augas ou o lemeado público, que se podería negociar o por maior ou mesmo dar lugar á creación de empresas públicas como sucedeu este ano en Barcelona. A actuación sectaria do Partido Popular, onde non goberna, quedou evidenciada tamén coa pretensión de destruir a fachada litoral do Porto da Coruña para servir os intereses da especulación inmobiliaria, o mesmo que fixeron en Lugo, cando o mesmo día da moción de censura anularon o convenio para a transformación urbana do barrio da Residencia e aínda ven esta mañán a falarnos do barrio da Residencia. Volva e explique a anulación dese convenio. Só financian obras se lles parece que lles vai reportar un éxito partidista, como fixeron Rei Varela e Bea Mato, usando o cargo para a súa promoción persoal. O legado, sí señora, da cesada conselleira de Medio Ambiente segue sendo Sogama, un modelo de xestión de residuos baseado na incineración que debe de ser máis molón, en opinión da exconselleira, que reducir, reciclar e reemplegar. É normal, é lóxico que seña así porque vendos a vostedes ben se ve que non todo é reciclable. En Galicia, o lume é un problema para a xente. É un problema para a xente, pero é un negocio para os amigos. Orientar as políticas públicas á extinción e non á prevención fai que compense que o monte arda, porque hai empresas que obteñen beneficios do lume. Mentres unha empresa vexe negocio en queimar montes e casas, os chisqueiros estarán ao servicio dos desalmados, non pirómanos nin terroristas, que xa llo dixo a Fiscalía, senón amigos dos que hoxe nos gobernan. O domingo pasado, toda Galicia contivo a respiración cando viu arder Mondariz. Carballeda de Avia, Chan de Brito e Vigo volveron ás nosas cabezas e as 4 persoas falecidas aos nosos corazóns. Os únicos que ignoraron o sucedido foron vostedes. Un ano máis tarde, a mesma incompetencia. Os medios aéreos chegaron o domingo tarde e mal. Non houbo coordinación de efectivos e o Concello non tiña unha liña institucional de teléfono onde ser atendida para demandar información. A súa única política segue ser esperar a que chova. É patético, señor presidente e señor vicepresidente. Pero Galicia non é só un territorio. Se algo xustifica a existencia deste mesmo Parlamento é o noso carácter nacional. Somos máis que xente, máis que territorio e máis que paisaxe. Somos unha comunidade humana que históricamente compartiu sorte no político e no cultural e no máis importante, que no presente amosa a súa vontade cidadá de construir en común un proxecto de solidariedade. Recoñecémonos iguais e unidas por valores emocionais e racionais. Temos conciencia, en definitiva, de sermos unha nación. Lamentablemente, durante os últimos anos, os ataques a nosa autonomía política foron constantes e durante ese tempo o presidente da Xunta de Galicia, en vez de defendernos, dedicouse a agochar e agachar a cabeza fronte a Madrid. Hai 3 deslealdades que permanecen na impunidade política. A primeira, a negación dun sistema de financiamento xusto que nos permita atender dignamente as necesidades da nosa cidadanía. A segunda, a falta de investimentos comprometidos con Galicia, que dende 2014 sumaron case 2.300 millóns de euros. E a terceira, as medidas recentralizadoras, coa excusa dos principios de contención de gasto e de unidade de mercado, que nos recortaron competencias propias ou que quedaron baleiradas de contido. Señor Núñez, valeu a pena a afonía destes anos? Falemos claro, valeu a pena a cobardía política? É este presidente mudo o que se merece Galicia? Nós pensamos que sinceramente non. Ademais da súa ausencia de proxecto de país, o presidente tampouco anda sobrado por veces de valores democráticos. Por iso non é de extrañar que malia a folga histórica feminista do 8 de marzo a Xunta non reaccionase agás para prohibir a folga, razón pola cal foi condenada polo Tribunal Superior de Xustiza. De feito, o señor Feijóo a día de hoxe sigue legitimando os comportamentos máis casposos, rancios e machistas dentro das filas do seu partido.
Voulle dar un exemplo por provincia. A semana pasada, o alcalde de Vilanova, en Pontevedra, permitíase chamar chacha para toda a presidenta da Diputación, sen que vostede nin o fixese dimitir, nin lle retirase o seu apoio. O alcalde de Palas sigue co apoio do Partido Popular despois de ser condenado por acoso. O alcalde de Noia, do Partido Popular, fixo mofa o día 8 de marzo cos seus chistes machistas. E, por suposto, sigue no seu posto de emperador o virrei acosador Baltar II. Aquí ten, señor, a oportunidade na réplica de subir esta tribuna e posicionarse nestes 4 casos. Cales son os seus valores, señor Núñez? Está vostede ca igualdade? Está vostede do lado dos machistas e dos acosadores ou do lado das mulleres do noso país? As traballadoras e traballadores da CRTVG levan camiño de 20 venres negros unhas xornadas de protesta onde denuncian a manipulación a que son sometidas e que lles impiden informar da realidade social que vive Galicia, cando se trata, eso sí, de reflectir a pluralidade política ou o descontento social co noso goberno. Esta situación é denunciada polos valentes e polas valentes profesionais que defenden as nosas liberdades para que logo os seus sicarios na Radio Televisión de Galicia os persigan con expedientes sancionadores arbitrarios como fixeron con Tati Moyano. O Feijóo máis autoritario tornou un medio de comunicación nun medio de manipulación, o estilo do goberno ruso, o que é coherente desde logo coa liña máis reaccionaria marcada polo seu novo xefe de filas, Pablo Casado, aliñado cun discurso clasista, xenófobo e negador da nosa realidade social, cultural e tamén, por certo, lingüística. Lingua, sí. Toni Cantó, en nome de Ciudadanos, apuntou contra a nosa lingua e unha vez máis o PP sacou a careta e disparou. Dixo vostede esta mañá que non concordaba ca posición de Ciudadanos e, sin embargo, 12 diputados e diputadas galegas do Partido Popular votaron a favor da proposta de suprimir a cooficialidade do galego no noso país. Deberan de ser cesados fulminantemente ou desautorizados políticamente por vostede, non só por facer o ridículo, pasando por certo que ninguén en Galicia fala galego, nin fala castelán, senón tamén pola traición a Galicia que isto supón. A xente que fala castelán en Galicia non quere que aniquilen a lingua dos seus veciños. Escoita con cariño o galego e respeta quen o fala, e as conversias bilingües forman parte da nosa realidade social. Daquela, por que nos queren negar a aqueles que falamos castelán e galego que teñamos os mesmos dereitos? É un segredo a voces que Feijóo ten un problema coa lingua e coa cultura de Galicia. Pero tampouco é un segredo as súas mentiras. Agora ben, o sucedido a semana pasada durante a chegada da derradeira lección do mestre a Galicia é algo que non esqueceremos. O desembalado do Guernica galego de lugar a unha intervención súa, onde vostede tivo a desfachatez de omitir na explicación do lenzo que a persona que estaba tendida no chan fora asasinada. E, por suposto, non quixo decir que Castelao retratara o mestre co semblante de Alexandre Bóveda, mártir galego por antonomasia da sublevación fascista do 36. Señor Feijóo, fomos poucas persoas as que estábamos ali, pero os que estuvemos ao seu lado vimos perfectamente os papéis que tiñan a mao, como estaban perfectamente suliñados e anotados, e por iso sabemos que isto non foi un esquenzo, foi unha omisión deliberada e unha manipulación consciente da nosa memoria e da nosa histórica, algo que é absolutamente inaceptable. Será porque algúns de vostedes se senten fillos dos que dispararon a Bóveda. Estes son os seus valores democráticos, a desmemoria, a impunidade e o esquenzo dos paseados. Non, señores e señoras do Partido Popular, a memoria democrática de Galicia non se merece un presidente como a vostede. Señor Núñez, vivimos unha época política na que a cidadanía repudia comportamentos corruptos e clientelares e tamén aquí vostede deixa moito que desexar. Ilustraría esta situación con 2 casos 100% galegos, sin acudir ao caso Gürtel. A principios do ano, o caso Campeón, cun deputado do PP e 2 altos cargos do seu goberno condenados por prevaricación e malversación baixo o seu mandato.
E a finais de maio unha contundente sentencia do coñecido como caso Valedora, que puxo ao descuberto toda unha trama de corrupción institucional, de tráfico de influencias, utilizado por Milagros Otero, valedora do pobo a proposta do PP, para colocar na administración a sobriña de Manuel Fraga e avalada expresamente por vostede nesta Cámara. Estes son os seus valores, señor Feijóo. Non, Galicia non se merece un presidente así. Afortunadamente, todos os valores que lle faltan ao noso presidente tenos unha cidadanía que non se resigna a vivir baixo a bota popular. En efecto, no último ano vivimos toda unha marea de mobilizacións sociais de gran intensidade, sociedade civil viva, invisibilizada pola tele de Feijóo, sí, pero que existe, que denuncia e que non se conforma. Non nos conformamos e por iso moitas e moitos galegos no mes de febreiro saímos ás rúas con só sanidade pública para denunciar os recortes e as privatizacións da sanidade. O 8 de marzo os que creemos na igualdade paralizamos o país, porque a sociedade galega é feminista e non consinte nin a xustiza patriarcal, nin os asasinatos machistas, nin a fenda salarial. No mes de abril, milleiros de persoas saímos ás rúas a rexeitar a mina de Touro en defensa da vida, da auga, dos ríos e da ría de Arousa. O 1 de maio, milleiros de persoas cos sindicatos de clase saímos ás rúas a defender o dereito a un traballo digno. En xuño, as pensionistas de hoxe e os xubilados de mañá se deron a man reclamando un sistema de pensións digno. En setembro, milleiros de nais e pais se mobilizaron para defender unha educación de calidade. En Brión, en Allariz, en Seixalbo, en Ordes, en Santiso, en Soutomaior, en Santa Comba, exixindo profesorado, comedores e bon transporte escolar. Pero tamén se movilizaron sectorialmente os traballadores e traballadoras do servicio público demandando calidade na xustiza, no medio rural, no medio ambiente, na CRTVG, nos PACs en pé de guerra no 061 e tamén a veciñanza. A veciñanza, sobre todo a de Tui, que logo dunha explosión da que non teñen culpa, tiveron que aturar que a Xunta non lles indemnice o 100% do valor da súa vivenda e van ter que pagar do seu peto máis do 25% do destrozo das súas casas despois de ter quedado sin nada. E isto é indecente, señor presidente. Non quero esquecerme neste punto de aquelas e daqueles que, sentindo a violencia das súas políticas antisociais e sen proxecto de país, exerceron o seu dereito á rebeldía das formas máis extremas e dolorosas que hai na vida. A primeira emigración, desde que vostede goberna, deron un portazo marchándose de Galicia 270.000 persoas, case a mitad delas de menos de 35 anos. En segundo lugar, a implosión demográfica. Os nenos prefiren non nacer en Galicia que facelo baixo o seu goberno. Claro! Donde van os nenos e as nenas que faltan no país? Están nacendo no estranxeiro deses 145.000 mozos e mozas que vostede mandou a emigración sin carta de retorno. E finalmente, non se rían que o conto é triste. Existe unha verdade incómoda. Silencio, por favor. Despois teño que falar eu, silencio. Advirto, silencio. Existe unha verdade incómoda que ningún goberno quere afrontar. Canta xente non aguantou a presión da desestructuración da súa vida durante a recesión e optou desesperadamente por suicidarse. A ratio de suicidios no Estado é de 7,1 por cada 100.000 habitantes. En Galicia a ratio sube a 12. Case un suicidio por día en Galicia. E sin chegar a este extremo, cantas doenzas psicolóxicas, cantos tratamentos por ansiedade, cantas rupturas familiares. Non, señor Núñez, non nos merecemos un goberno que provoca éxodos, implosión demográfica ou suicidios. Vostede, nin ninguén, ten dereito a amargarnos a vida. Señor Núñez, como pode ver, nin vostede nin o seu goberno se parecen en nada á sociedade galega actual. A Galicia actual, a Galicia de hoxendía, a Galicia que ven, é feminista, é sostible, é solidaria cos seus maiores, cos seus mozos e mozas, é social, é valente, orgullosa dos seus profesionais públicos e dos seus servicios públicos, traballadora e merecente de salarios dignos e fachendosa de ter unha lingua e cultura de seu. A Galicia de hoxe é democrática, cooperativa, fraterna e igualitaria. E agora mírese. Mírese no espello, señor presidente. Vostede non se parece en nada a Galicia de hoxendía. Vaya rematando, por favor. Quixera dirixirme agora, neste tramo final de intervención, a toda a cidadanía galega. A toda.
A toda, incluída a toda esa xente que votou o Partido Popular e que hoxe está disgustada, decepcionada e mesmo avergoñada por todo o que está oindo. Estes sentimentos son normais. Un vota de boa fe e confía en que os seus non van cometer todas as tropelías que aquí se están contando, tal vez moitas delas vividas en carne propia. Quero dicirvos a todas e todos vos desde En Marea que somos conscientes de que formades parte desa grande maioría social que busca unha alternativa, que pare este despropósito, esta indolencia co sufrimento de tanta xente querida. O pasado mes de setembro, en Marea, PSOE e BNG, chegamos a un acordo para forzar unha comisión de investigación sobre os recortes na sanidade, que investigue e exixa responsabilidades políticas polo dano causado. Somos forzas diversas, pero puxémonos de acordo alrededor da defensa da vida e da saúde da xente. E desde En Marea estamos dispostas e en condicións de facelo de novo, ampliando a cooperación en defensa do ben común, buscando novos acordos para ampliar liberdades públicas, ensanchar dereitos sociais e facernos progresar colectivamente. Esas ideas mayoritarias son as que deben de articular unha alternativa que ten que ser por forza plural e cooperativa, porque diversa é a sociedade e, sin embargo, se une para defender valores democráticos, sociais e nacionais. Feijóo e o Partido Popular representan xa o pasado e por iso dende En Marea queremos ofrecer un novo trato cidadán baseado na xustiza social, unha alternativa da que sexan partícipes Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego e na que se sintan recoñecidas tantas e tantas persoas que só desexan que o seu goberno pense neles e no seu benestar cando tome decisións. Esta proposta de contrato social ten tres partes. A primeira delas, que señamos capaces de acordar propostas de emenda aos orzamentos da Xunta de Galicia de 2019 para incrementar o investimento en proporción de PIB en termos semellantes aos orzamentos de 2009 en materia de igualdade e loita contra as violencias machistas, educación, benestar e sanidade. A segunda parte, acordar a progresiva desmercantilización dos bens básicos esenciais para a nosa sociedade. Debemos impedir que as grandes empresas, maiormente multinacionais e fondos de inversión, fagan negocio a costa da nosa vida, da nosa saúde e dos nosos dereitos. Creemos que hai un amplio consenso social alrededor dos seguintes bens. A auga. Toda a xestión do ciclo da auga deberá ser estritamente pública como ben de acceso universal. Hai consenso social alrededor da sanidade. Os concertos coa privada non aforran cartos, son ruinosos, como amosa a situación de Povisa ou a xestión da débeda do Álvaro Cunqueiro, ademais do tratamento pirata dos nosos datos médicos. Hai consenso alrededor da educación. Nin cabe desviar cartos a concertada, moito menos aquela que segrega por sexos, nin que as multinacionais fagan negocio cos comedores escolares. Hai consenso coas pensións. A pretensión da Unión Europea de rematar co sistema público de pensións para forzar sistemas privados implicará cotizacións máis altas para prestacións máis baixas. Todo para que, polo medio, outros se queden co esforzo de traballo de todas as nosas vidas. E hai en Galicia, sobre todo, consenso alrededor da prevención e da extinción dos incendios forestais. Galicia arderá mentres haxa empresas que saquen beneficio do lume. Nin os medios aéreos, nin os parques de bombeiros poden ser privados. O servicio de prevención e loita contra o lume en Galicia debe de ser xa único e público. Finalmente, creemos que hai consenso social alrededor dos servicios sociais. A atención a persoas maiores e dependentes non pode ser un negocio que se lucre a costa das pensións dos xubilados e o esforzo das familias. A terceira parte deste contrato social debería ser unha reforma estatutaria de carácter social. Ante a obsolescencia dun Estatuto de Autonomía que non contempla Carta de Dereitos Sociais das galegas e galegos, desde En Marea queremos adquirir e compartir o compromiso de erixir en dereito social básico con carácter vinculante fronte ao poder público autonómico os seguintes bens: a auga, o acceso a unha vivenda digna e un mínimo de renta vital e de enerxía dispoñible en cada fogar. Remato xa. Señorías, non lles estou propoñendo un pacto económico. É un pacto arredor duns valores sociais compartidos, baseados na solidariedade social, na cooperación e na sustentabilidade ambiental, que teñen Galicia como espacio natural de referencia e procuran unha máis xusta distribución da riqueza que xera o conxunto do país. Porque non queremos ser unha gran empresa, queremos parecernos máis a unha gran familia. Porque queremos poñer a política ao servicio da xente real. Porque non queremos nunca máis ser tratados como números, senón como persoas. Moitas gracias.